Son Concha de Bértolo. Bértolo era meu bisavó, que foi o que lle deu o nome á casa, e agora mesmo estamos no lugar do castro. No 2012 inscribímonos, certificamos no 14 e desde ese momento pois non deixamos de facer as prácticas que viñamos facendo. Os nosos avós non aplicaban hormonas, non abonos de síntese, pero non hai nada novo, non? Entón, se a certificación responde a ese modelo, está ben. Xa tiñamos unha granxa tradicional, en base a terra, e seguimos traballando pois na mesma liña desde pasou por miña nai, estuvo sempre en mans de moitas mulleres. Pensamos facer só a construcción mínima para responder ao que realmente queremos ser, que é cuidadores da paisaxe, produtores de alimentos, pero sin abandonar o cuidado do medio ambiente, non? Teremos que desaprender moitas prácticas nocivas que se nos foron colando co tema da industrialización do agro. Pero creo que xa, chegado este momento, cada vez medra máis o listado dos que nos están dicindo, basta ya, temos que ser responsables. E se non somos responsables, pois, bueno, acabaremos aténdonos as consecuencias. Antes, o xeito tradicional de traballar non necesitaba o selo de ecolóxico. Agora que está o selo, eu son desas persoas que di que temos que respetalo, porque non podemos reservar unha palabra para non responder ao que se espera do ecolóxico, non?